Mentres algún máis se pensa de arrimarse para aquí para as primeiras filas, darvos, por suposto... A José Cuñaco tamén ya teño guardado, entón. Darvos a todos e a todas, por suposto, as gracias por tervos achegado esta tarde, esta fría e pouco apetecible tarde para salir da casa na que nos encontramos hoxe, na que nos atopamos hoxe. Para o Concello e dende o Servicio de Normalización Lingüística en colaboración coa Alcaldía e coa Consellería de Cultura tamén, temos aquí pois as primeiras xornadas para tratar a figura de Castro San Pedro. Para nós, en Redondela, unha figura que xa está, bueno, pues, xa ten a súa historia en riba, xa ten os seus estudios, publicacións en torno a él, e que con este ciclo de conferencias e de actos posteriores que tenemos tamén en Pontevedra, mañán pola mañán, con visitas guiadas, pois supoñen un paso máis para coñecelo máis polo miúdo, coñecer o seu traballo e coñecer pois, ese enfoque antropolóxico que lle deu aos seus estudios aquí en Redondela e en moitos outros sitios e que foi, pois, casi en moitos casos, o primeiro paso para poder ter estudiado e ter datos concretos e fidedignos e basados na propia experiencia e na propia investigación de moitas das cousas e do patrimonio histórico que temos hoxe en Redondela. Unha figura moi recoñecida polo seu traballo, como todos sabedes, pois ao cargo do Museo de Pontevedra, un antropólogo, etnólogo, estudioso, historiador, podemos seguir así moitísimo tempo, pero que hoxe pois vamos a analizar por o miúdo con dúas persoas exponentes que temos hoxe aquí e que nos van facer pois unha mención perfecta pois tanto da súa figura como do seu traballo, non? Que deixou pois por escrito as súas coleccións e os resumos de todas as súas investigacións. Nos acompañan, como vos decía, dos ponentes nestas primeiras xornadas, que son Rafael Quintía, antropólogo, e Xulia Feixó, que é etnomusicóloga. Despois destas dúas conferencias, como vos decía, teremos a oportunidade de mañán pola mañán de poder visitar Pontevedra tamén con ese enfoque de coñecer mellor pois, esas rutas e esa vida de Castro San Pedro. Agora nos vai dedicar o alcalde unhas palabras, saudar tamén que temos concelleiros e concelleiras de goberno por aí. E Xavier Dora vai intervir tamén? Sí? Interves tamén agora? Dos ponentes. Hai tres ponentes máis. E que teños dos aquí? Bueno, pero o terceiro é él. Sí, perdón, sí, despois. Pecha, perdón. Pues nada, señor alcalde, cando vos de aquí? Nada, simplemente darvos a benvida a esta tarde, agradecer a vosa presencia. E, bueno, este é un acto, creo que un dos primeiros que temos en colaboración co Concello de Pontevedra. Normalmente estamos mirando cara a Vigo e nos estamos olvidando da parte da zona de Pontevedra. Estamos prácticamente ao lado, pero históricamente Redondela pois estaba enfocando pois as súas actividades, deixando un pouquiño olvidadas ao que é a Pontevedra, a cidade, a provincia, non? Entón, que mellor que iniciar este tipo de xornadas con Castro San Pedro, pois unha persona vinculada ás dúas cidades. E, bueno, eu non vou a decir nada máis que os que realmente son apaixoados dos seus estudos, pois hoxe van estar aquí. No seu momento, o primeiro persoeiro do ano de Redondela, recordo que foi Castro San Pedro, Xavier Robas tuvo un protagonismo especial, e agora, bueno, pois a mí me encanta pois poder compartir con él tamén esta xornada. Nada máis, aos ponentes, todos que estades a colaborar hoxe aquí, agradecervos a vosa presencia, e, bueno, vamos a disfrutar desta xornada. Moitas gracias. Bueno, boa tarde. Escoitades ben, non? Eu teño o día un pouco malo en canto a voz. Son Rafael Quintía, presidente da Sociedade Antropolóxica Galega. Tócame a min introducir este acto de hoxe. Acompáñame Xulia Feixó, compañeira tamén etnomusicóloga, que tamén fará un pouco as funcións
de introducir os diferentes convidados e despois o remate da xornada teremos unha mesa redonda na que poderemos intercambiar opinións ao respecto de todo o abordado nestas 3 interesantes charlas que vamos ter hoxe a tarde. Antes de nada, disculparnos esta breve demora que tivemos por unhas cuestións logísticas alleas a nosa bondade, pero xa estamos aquí todos preparados. O primeiro é dar as grazas dende a Sociedade Antropolóxica Galega. Queremos agradecer o Concello de Redondela, aquí representado polo alcalde e a Concelleira de Cultura, e o Concello de Pontevedra por ter esta iniciativa de colaboración conxunta en aras de un evento, ¿no?, que busca a divulgación e dar a coñecer aspectos culturais, algo tan importante e necesario hoxe en día, non? Eu creo que hai que salientar isto porque é un feito significativo que 2 concellos veciños, pero tamén de corporacións de diferentes partidos ou ideoloxías unan forzas para facer un proxecto común como este, primando sobre todo o interés xeral, non? Tamén quero agradecer ao Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Redondela, que coordinou e partiu a idea de facer estas xornadas, partiu daqui do Concello de Redondela, e, como non, a colaboración tamén da Deputación Provincial de Pontevedra, porque mañán ese itinerario cultural que xa comentaron empezará nas ruínas de Santo Domingo con unha breve actuación dun cuarteto tradicional de gaita que tocarán algún dos temas do cancioneiro de Castro San Pedro e, a Deputación, o Museo de Pontevedra, neste caso, cedounos ese espazo patrimonial para empezar as xornadas. Dito isto, por que Castro San Pedro, non? Primeiro porque é unha figura que nos permite unir, como dixo o alcalde, Redondela e Pontevedra. Nacido aquí, desenvolveu parte do seu traballo en Pontevedra, é un dos persoeiros máis enlleiros da nosa cultura e, ademais, unha persoa que tivo, que decimos en antropoloxía, unha visión holística do que é o coñecemento, abordando diferentes campos que nos permiten precisamente hoxe facer unhas xornadas tan diversas nas que tocaremos o tema da etnomusicoloxía. Temos 3 grandes especialistas nos diferentes temas. Temos a Xavier Groba para falar do campo da etnomusicoloxía que tocou Castro San Pedro. Falaremos tamén de antropoloxía, tamén a súa vertente etnográfica, e, por último, do seu aspecto arqueolóxico. Beatriz Busto, antropóloga, falará, ¿no?, da parte antropolóxica, e Rafael Rodríguez, arqueólogo e arqueólogo da Deputación de Pontevedra, pois fará a charla en torno á arqueoloxía. Máis que falar da figura de Castro San Pedro, que todos xa coñecemos na súa diversidade de facetas, o que nos interesaba nestas primeiras xornadas, puxemos primeiras para motivar tamén o Concello a que haxa unhas segundas, non? Se non poríamos simplemente xornadas, pero temos esa esperanza de que haxa unha continuidade. E ao ser as primeiras, a nosa idea era dar unha visión xeral do estado da cuestión, non?, de como está hoxe en día pois o campo dos estudios etnomusicolóxicos, antropolóxicos e arqueolóxicos, non?, para, a partir de aí, tamén haber un debate e en futuras edicións ir abordando temas máis específicos. Eu non quero enrollarme máis porque teño estado moitas veces dese lado e sempre digo o mismo: cando ves nunha mesa 5 persoas, dis, daqui non saio hasta as 9 porque todos teñen que falar a súa parte, así que despois haberá máis tempo no debate para afondar, pero simplemente facer fincapé na importancia da divulgación, do estudo, de achegar aspectos da cultura. Non digo a cultura porque a cultura témola todos, toda a xente ten cultura, verdad? A cultura é algo que gastamos todos os días, pero sí certo coñecemento, achegalo á xente é un dereito, e máis nestes tempos que corren, non? Que parece que se escoitan ás veces os cabalos da barbarie cabalgar de novo. Pois o coñecemento, a aprendizaxe, valorar aspectos tan importantes como estudou Castro San Pedro no seu día, que teñen que ver coa antropoloxía, como é o máximo tesouro que ten a humanidade, que é a súa diversidade cultural que se transmite a través da diversidade lingüística, non? Aprender a valorar eso como o gran tesouro que temos. Eu sempre digo que, como economista que son tamén, que a riqueza dun país non se debería
medir polo Produto Interior Bruto, polo PIB, senón pola súa diversidade cultural e lingüística. Entón, non seríamos unha grande potencia económica no mundo se non lo querésemos tamén e traballásemos en áreas deso. Entón, bueno, estes actos son necesarios máis que nunca, por eso agradecervos que estedes aquí, agradecer ao Concello de Redondela e ao Concello de Pontevedra a organización e a financiación destes actos, e sin máis, doulle a palabra a miña compañeira Xulia, que vai decir o que la quera, obviamente.